que se llevó en determinación. Amigos, é impreso impostos e se consuma menos. É moito mellor ter moitas persoas que paguen menos. Cambiando un político é imprescindible para cambiar, pero si a comprometer esforzo e compromiso. Nos non vimos aquí a emprego porque o emprego é o que move o estado do benestar. Se trata de analizar. Pontevedra tiña tantos compromisos. Queridos amigos. Amigos, nos estamos aquí cunha pretensión única. A pretensión é decir cal é o noso candidato, Mariano Rajoy, cal é o noso partido, Partido Popular, cal é o noso presidente fundador, Manuel Fraga, e cal é o noso programa electoral, o que está publicado en toda España. Eles teñen outra pretensión, que ninguén lle relacione co presidente do goberno Rodríguez Zapatero, cambiar o color roxo do PSOE polo azul do PP, que o señor Alfredo Pérez Rubalcaba acaba de ser un político que por primeira vez debuta na política e que non sabemos moi ben cal é o programa do Partido Socialista Obreiro Español porque nin no explican, nin teñen ningún interés en explicálo. Por eso, queridos amigos, están obsesionados con querer tapar a Zapatero. Si en España non houbera eleccións o próximo domingo, neste momento estaría pasando o que pasa en Grecia e o que pasa en Italia, que lle cambian o goberno desde Bruselas. E creo que unha nación de 500 anos, con 47 millóns de ciudadanos, que é a cuarta nación máis importante de Europa, non merece que lle cambien o goberno desde Bruselas. Vamos a cambiálo desde aquí. Desde aquí.